A praia de Cargueiros prepárase para acoller a 9ª edición da travesía nado Illa da Bensa. A proba contará con 3 percorridos e xa suma 160 inscritos. A natación en augas abertas volve ter unha cita en Boiro. A praia de Cargueiros será o escenario o sábado 22 de agosto da 9ª edición da travesía nado Illa da Bensa. A proba forma parte do 22º Circuito Galego de Augas Abertas Arzúa-Ulloa e contará con 3 percorridos adaptados ás diferentes categorías. Os adultos a máster deberán completar 3.500 metros, mentres que os alevíns afrontarán un percorrido de 1.000 metros e os máis pequenos de 200. Faise na praia de Carregueiros, hai 3 recorridos, un de 3.500 metros que poden nadar persoas adultas, máster, e tamén un de 1.000 metros para a categoría alevín e popular, e unha de 200 metros que para categorías de rapaces pequenos. Destacase ademais o emprazamento da proba nun dos areais máis emblemáticos do municipio. A verdade é que o enclave privilexiado, como ben decía o presidente, porque a toda a zona de Carregueiros ten unha beleza natural indudable, e esta 9ª travesía xa é unha cita obrigada para todos os aficionados á natación e as persoas que lle gusta este deporte. A organización agradece tamén o apoio do Concello e das empresas colaboradoras, fundamental para manter unha cita que ano tras ano continúa medrando. Agradecer aos patrocinadores e ao Concello e a Gealsa principalmente, porque sempre están aí apoiando ao club e poder facer a travesía que sin eles sería prácticamente imposible. Dende o Concello de Boiro aproveitaron para salientar esa colaboración común que hai entre os diversos clubs deportivos do municipio. Natación, remo, piragüismo, vela, en deportes náuticos que temos a sorte de disfrutar aquí en Boiro. É certo que cada vez hai máis colaboración entre os clubes, porque a min constame tamén que ahora mesmo acabo de estar no clube de remo, quedaron de falar para deixarlle material que necesitan eles para realizar a proba. Cando é de outra maneira, deixanse furgonetas uns ou outros, sempre están dispostos para colaborar, e así ten que ser, esas sinergias positivas, e como sempre digo, remar todos na mesma dirección para que siga Boiro sendo unha referencia a nivel deportivo. Todo preparado, polo tanto, para unha nova edición da travesía Illa da Bensa. A organización confía en superar os 180 participantes e en que a praia de Carregueiros volva a ofrecer unha xornada de deporte e natación.